A área sanitaria de Pontevedra e Osalnés bota manda a enfermaría para paliar a falta de médicos nos puntos de atención continuada dos centros de saúde. Hai unha proposta en riba da mesa que xa se vai a acometer a partir desta semana con eles, que vai a ser a formación específica en material de emerxencias, concretamente para os enfermeiros, tanto os titulares das prazas que son dos puntos de atención continuada, como a enfermería que traballa de forma habitual, que está en lista de sustitución, como aquelos enfermeiros que de forma voluntaria son de atención ordinaria e nos prestan a súa colaboración en horario de atención continuada. Vaise facer por parte do Servizo de Urxencias e Emerxencias 061 de Galicia esa formación. Segundo o xerente, non se trata de que os profesionais de enfermaría asuman as competencias dos médicos, senón que o obxectivo é que conten con protocolos escritos para que poidan tomar decisións. Unha parada cardiorrespiratoria, unha persoa inconsciente, determinadas situaciones que son puramente emerxencias van a estar protocolizadas con protocolos escritos, van a estar formadas e entrenadas no manexo deste tipo de pacientes. En eso tamén imos a protocolizar unha serie de patoloxías en concreto para que enfermería, como vos decía, non faga máis que uso das súas competencias e non faga diagnósticos médicos, que non pretendemos eso, nin faga tratamentos médicos, senón que é verdade que con unha serie de protocolos de enfermería puros poida chegar a un final no que ese protocolo lle diga que ten que facer con ese paciente. José Flores tamén garantiu que naqueles PACs nos que non haxa médico de garda, o persoal reforzarase con dous profesionais de enfermaría. A poboación tamén ten que habituarse a que a prestación enfermeira é unha realidade a día de hoxe. As enfermeiras teñen unha capacidade de facer diagnósticos de enfermería, de ser como consultoras finalistas e de resolver moitas patoloxías. Bueno, a día de hoxe, como vos decía anteriormente, a lista de enfermería tampouco é que seña infinita, temos esas limitacións en enfermería, todavía a día de hoxe tenemos disposición, pero xa cada vez con máis dificultade, non? Flores asegurou que o persoal de enfermería conta tamén co apoio telefónico do médico de garda do 061.